Bautista Álvarez, patriota galego exemplar, dedicou toda a súa vida adulta á construción firme e perseverante do nacionalismo galego. Crear conciencia galega, facer certo e actuante o principio de autoorganización, erguer a voz independente e libre para conseguir que a Galiza existise en por ela. Eis as súas credenciais. É membro do grupo Brais Pinto en Madrid nos anos 60 e participa activamente no Secretariado de Cultura Galega no Clube de Amigos da UNESCO daquela cidade, honrándose coa amizade e afáns comuns de Xosé Ramón Fernández Oxea, de quen sempre recoñeceu a súa entrega nacionalista. É cofundador da Unión do Pobo Galego en 1964, que comeza a súa andaina con estes 10 principios fundacionais. Galiza é unha nación e, como tal, ten dereito á súa autodeterminación. O pobo galego exercerá o poder en Galiza. Os medios de produción, distribución e crédito pertencen ao pobo. A colectivización do agro comezará cunha etapa cooperativa como fase previa ás formas máis desenvoltas de socialización. A pequena empresa e a industria artesá serán concentradas en unidades produtivas superiores. A grande empresa capitalista será socializada dun xeito inmediato. A organización administrativa do campo galego terá por núcleos as agrupacións tipo parroquia, que se integrarán na bisbarra. O territorio urbano será administrado por concellos, compostos de distritos. A educación estará ao servicio do pobo. O idioma oficial de Galiza será o galego de ensino obrigatorio. A Liberación Nacional Galega non desbota o vencellamento federativo de Galiza aos demais povos da península. Sempre preocupou demostrar e dar a coñecer que somos un pobo con historia coñecível como tal, exteriorizar os nosos dereitos como nación, impulsar a movilización social e animar o proselitismo por toda a nación. Afirmar, sen complexos e coa creación de ideas e alternativas dende nós mesmos, que non somos individuos de protectorado, en expresión de Castelao, que non precisamos de tutela española, senón que a denunciamos e combatemos. Os 3 volumes da súa obra editada son un imprescindível contributo para coñecermos e valorarmos a historia da Galiza contemporánea, a construción e evolución do nacionalismo galego e a razón de ser da autodeterminación como teoría e como praxe. No noso país non existen as condicións exixidas polo escritor de Rianxo para que pudese retornar á súa terra con todos os honores. Galicia non conta con institucións políticas soberanas para poder establecer relacións en pé de igualdade con todos os países do mundo, nin sequer está permitido a defensa do dereito de autodeterminación nacional e síguese perseguindo e discriminando os que portan con valentía e coherencia a bandeira do seu pensamento. A expresión máis palpável desta discriminación atopámola na expulsión dos diputados nacionalistas da Cámara Autonómica de Galicia. Bautista Álvarez, con Lois Diéguez e con Claudio López Garrido, os 3 deputados do BNPG-PSG na primeira legislatura do Parlamento galego, pagou cara a súa firmeza na denuncia da operación ilegal, antidemocrática e dictatorial que se montou para acalar a voz do nacionalismo na Cámara galega. Lembrémolo coas súas palabras. Pese a todos os atrancos que se lle puxo o nacionalismo galego, o bloque PSG tivo acceso á Cámara Autonómica e, como tivo acceso, había que tenderlle unha trampa, había que descualificalos políticamente, facéndolle xurar unha constitución que non entra dentro do seu programa, porque moitas veces dixemos que necesitábamos superar o marco autonómico e o marco constitucional para que ese programa tivese virtualidade. A uns deputados que pertencemos a unha formación política que ostentou e abandeirou a oposición á Constitución española cando se someteu a referendo no ano 1978 e igualmente abandeirou o non ao Estatuto de Autonomía cando este foi sometido á consulta do pobo galego. Tratábase de descualificarnos ou de invalidarnos na nosa función parlamentaria. O xuramento da Constitución foi a trécola utilizada para desfacerse da presenza nacionalista no Parlamento.
non foi, nen podía selo, unha expulsión. Consistía na privación dos dereitos parlamentares. Quitáronnos o dereito de votos e participación nas diferentes sesións. Os inquisidores de turno, máis que opinar, congratulábanse da trampa que estaba tendida. Se xuran, descualifícanse. Se non xuran, saen para fora. Violouse o procedimento regulamentar e aplicouse con carácter retroactivo a norma punitiva. Bautista Álvarez foi deputado con posterioridade durante 4 legislaturas e este labor institucional sempre acompañou do traballo entre a militancia, da propaganda social, da explicación da alternativa nacionalista por calquera lugar do país e da súa necesidade de arraigo e de expansión. Foi, durante 31 anos, o único presidente da Unión do Pobo Galego e, como tal, o honramos e reavivamos a súa memoria. Concluamos, pois, de novo coas súas palabras. O irrenunciável é o que constitúe a esencia mesma do nacionalismo, a defensa da identidade nacional e do dereito de autodeterminación. Non se pode substituir estes obxectivos na teoría ou na práctica política por outros sucedáneos. Non se construe a nación dende o bilingüismo. A autodeterminación non é conciliável co autonomismo considerado este como meta. O nacionalismo é moito máis que un partido político. Implica militancia. Participa nos procesos eleitorais, faltaría máis, pero non se reduce a eles a súa actividade. Recalco o conceito. Na militancia está a clave. Alguén suxeriu en certa ocasión que aos nacionalistas pode discutírselle todo menos o seu amor por Galiza. Sería o de menos que os nosos sentimentos, acalando cada vez un eco maior na resposta popular, non fosen aínda de preferente eleición entre o pobo galego. Non importa. Non importa porque, sendo triste o amor que non é correspondido, é máis amarga a traxedia para aquel que, sendo amado, é incapaz de amar. Moitas gracias.